O vindeiro domingo 15 de abril os amantes do motor poderán gozar da sexta festa de clásico Ribera Sacra Patrimonio da Humanidade. O evento que reunirá decenas de coches clásicos consistirá nunha ruta que discorrerá dende Escairón, pasando pola Praia da Cova o tramo vello da subida achantada e rematará en Monforte de Lemos. Este martes, día 10, remata o prazo de inscripción que pode realizarse a través do correo electrónico acerribirasacra.gmail.com os teléfonos 646886451 e 637546036 do Club Autoclásico Rivira Sacra, o colectivo impulsor desta cita. Varios propietarios e afeccionados ao mantemento dos vehículos clásicos de Chantada participarán nesta festa. A ruta comezará despois das 11 da mañana a Praza de España de Escairón, onde xa se irán concentrando a partires das 9. O percorrido será de 45 km ata chegar a Monforte pasando por tramos de interese paisaxístico e patrimonial. A cita rematará cun xantar en Monforte de Lemos.